creo que estuvo malo que fixeches. Deberíades borrar o vídeo. Muller, é unha tontería de vídeo, por favor. Non é unha tontería, mira como está o vídeo. Joder, sinto moito o que pasou, xa eliminei o vídeo. Perdón. Sí, que non volva a suceder, sentime moi mal. Vale, vamos falar, non sabe.